Bueno, ya estamos aquí otra vez. Otro Ay, viernes. mamaíña, qué sí, bien, ¿eh? Qué maravilla, qué Pues sí, gustiño, pues qué sí, pues terapéutico esto. Siempre tenemos alguna baja. Hoy nos falta la voz. Sí. Bueno. Nos falta Marta. Falta Un besito desde aquí, Echamos Martita, si nos de estás menos, escuchando. Marta, nos estás escuchando desde tu curro. Si no puede, lo pondrá en el coche a la vuelta, que sale a las 10. Claro. Mamaiña, esto sí que eso, sí que o imos botar en falta. Sí, En verdade, la llena voz. mucho. Llena Llena. el estudio. Sí, es verdad. Y los oídos. Bueno, vamos a recordar que siempre nos olvidamos de decir esto. Que por favor, escribidnos al Instagram o enviarnos mensajes al 644-737303, que nosotros desde aquí vemos los mensajes y os contestamos al momento. Y también, si queréis enviarnos algún llamamiento para el final del programa, nosotros aquí somos vuestra voz. No está Marta, pero somos vuestra voz. Efectivamente. También. De hecho, yo ya me traigo uno de un oyente para el final del programa. Yo me traigo un llamamiento. Tras de traigo recadito. Chamamento de recado. Traigo Sí, recadito. importante, creo Pois moi ben. Pois xa sabedes, quen teñades Telegram e WhatsApp, @BelaiBaiRadio, y estamos en Twitch también. Sí, correcto. Bueno, nos lanzamos a presentar a nuestro invitado. Qué que nervios. estamos súper nerviosas. Qué presión. Estamos súper nerviosas porque es que hay un profesional de verdad, ¿entiendes? Entonces, Mamaiña. aquí estamos como O xornalismo profesional. Sí, pues sí, la verdad es un rostro habitual de la TVG. Madre mía. En encima da televisión, ai. Sí, lleva muchos años contándonos lo que pasa en Galicia, ya sean informativos, sobre todo en el deporte, que nos suena mucho del deporte, es periodista, comunicador, es coruñés y, según dicen, es un hombre que nunca pierde la compostura. Anda. Gracias por venir, Alfonso Hermida. Oe, Alfonso Hermida, mamá. Encantadísimo, encantadísimo de estar aquí en Cuac FM, estar aquí en Beleibai. Estou, vamos, ademais coa sintonía que tedes, é que me encantou a sintonía esta do bla bla. El bla bla bla. É que claro, é que eu tiña 7, 8, 9 anos cando xa había o bla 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 en televisión española, eu dicía, eu quero dedicarme a esas cousas. Es que como somos viejunillas, pues ya tenemos esa sintonía que nuestro público lo conoce. Moi ben, a verdade é que me gustou moito. Nada, encantadísimo de estar aquí, eh. Bueno, luego ya cuando acabemos nos das unos consejitos, bueno, nos das Oh, bueno, xa hai corriges. Xa hai moitos anos que non estou na tele. É Bueno, dicir, sí, ¿no? Eso podémoslo contar. Te echamos de Sí, menos. claro. Sí, pois bueno, eu tamén boto en falta a tele, pero bueno, por circunstancias da vida, pois mira, desde o ano 2020, desde antes da pandemia. Bueno, sí, xusto na pandemia. Justito aí, xusto sí. na pandemia. Sí, xa hai case O teu sí que foi parón, eh? Sí que foi parón, sí, no, foi unha oportunidade laboral, unha oportunidade profesional que me saíu no concello e dixen, pois imos probar, por que non? E a partir de aí, pois abríronse máis ofertas laborais e polo momento non volvín á tele. Echas de menos la tele? Boto moito de falta, moito de menos aos meus compañeiros. Moitísimo, moitísimo, moitísimo. Foron moitos anos. Date conta que eu entrei en Televisión de Galicia no ano 94, en 1994. Pois eso, ata o 2020 son 26 anos con, bueno, día tras día con moitísima xente que bueno, que desgraciadamente deixei de ver todos os días. Estamos en contacto con moitos deles, con moitas deles, pero claro, non é o mesmo que estar todos os días, non? É o que máis boto de menos. Despois a televisión, home, a televisión é moi bonita. Poder acceder ás casas dos telespectadores todos os días, contar o que pasa no mundo, pois é precioso. Ten as súas cousas tamén que, digamos que son claramente mellorables, pero despois televisión, radio é moito mellor Te que tira máis la radio. Moitísimo Es mucho máis máis mágica. Que tiene la radio que tira tanto? Que terá a radio que non teña nin a prensa escrita nin a televisión, pero sí, a radio foi onde eu empecé xa aí, puf, non o digo porque senón é que son moitísimos anos. Bueno, hombre. 1975. Estupendo, eh? 1975, con 15 anos, empecé a traballar nun programa infantil. Qué jovencito, con 15 con años. 15 anos, sí. En un programa infantil que se chamaba La Ballena Blanca, que se emitía todos os sábados ás 12, non, de 10 a 12, de 10 da mañá a 12 do mediodía, en Radio Cadena Española, que xa non existe. Radio Cadena foi despois Radio 5, e agora Radio 5 de Radio Nacional de España. Pois eu empecé aí, sí, recordo perfectamente un día de xullo de 1994, era eu escoitaba todo o que podía, vía a televisión toda a que podía, escoitaba todas as emisoras que podía, e lía todos os xornais que podía, non tiña 15 anos e O sea, ya lo llevabas en la sangre. Era vocacional, sabía perfectamente como quería dirixir a miña vida profesional. Entón, pois, escoitando ese programa, escoitei que un dos cativos, porque era un programa infantil feito por cativos, marchaba de vacacións, era o mes de xullo e marchaba de vacacións e dixen, pois voume animar, vou botarlle cara dura e vou chamar a ver si queren que vaya eu en lugar do rapaz Ostra, este que mentres. echado pa'lante. E fíxeno así, pois eso, tiña 15 anos, falei co director do programa, colloume o teléfono o director do programa, díxenlle, mira, non me coñeces de nada, chámome Alfonso, quero dedicarme ao mundo da radio, acabo de escoitar que alguén se vai de vacacións, se queredes, paso o sábado que vén a botarvos unha man. E aí me quedei. Hombre, es que ya por espabilado yo también te cogía. Ya. E aí me quedei. Verdad, sí. Estiven Dile tú a un niño de la actualidad Es de 15 años. Bueno, Yo tengo bueno. una en casa, ya te digo yo que no. Que le hacemos el colacao. Mamá, Bueno, eu tamén era moito de colacao, eh? Que le hacemos Eu era de el moito. O sea que tu vocación te nació sola, vamos. Totalmente. Eu, vamos, eu recordo de moi cativiño facer ler o xornal en voz alta e facer telediarios para meus pais. Oye, yo también lo hacía, Sí. eh. Buah, Pois eu creo que si é algo que se fai moito, é dicir, Yo que os hice una tele con una caja de ¿En cartón, serio? ¿eh? Y Sí. me metía y daba las noticias, me las inventaba, las escribía Anda. y me ponía delante de la tele y ¿Qué dices? Sí, En serio? me acaba de Pero sí. E quen era teu referente? Yo no tenía Tiñas, referente. Era yo misma. Salía, o sea, porque Pois yo me tal cual. invitaba a política, deportes, yo tenía mis secciones. En serio, y sí. Te lo juro. Eu o que inventaba eran ligas de fútbol. Ligas Ah, de bueno, fútbol, claro. ligas de fútbol e voltas ciclistas. Eu inventaba, é dicir, a liga de fútbol, eu tiña unha liga de fútbol formada por equipos reais, pero equipos que ascendían e descendían, unha liga paralela a real, non? Era a miña liga. E despois tiña a Volta Ciclista a España, facía a Volta Ciclista a España. Inventábame as etapas con ciclistas reais, Qué fuerte. facía clasificacións de etapa e clasificación xeral. Sí, facía Pero de todo. etapas random Totalmente. que na túa cabeza que pasaba por Sevilla e o mismo pasaba por Eu collía o mapa de España e decía, vamos a ver, hoxe saímos de Sevilla e chegamos a Cáceres. Santa Non tiña nin idea de si aquela eran 300, 200 ou 100 Xa, bueno. quilómetros. E inventábame a etapa con metas volantes, con gran premios de montaña, con sprints especiais, sí. Qué Fíxeno pasada. durante moitísimos anos. Eu non sei se terei algunha libreta por aí Qué perdida. imaginativo, además, claro. Sí, no no. solo es que te guste comunicar, Nada. es que tienes. E cando viñan de vacacións os meus curmáns de Barcelona, facíamos os Xogos Olímpicos cada un de nós era un país. Entón, pois facíamos unha serie de competicións, imagínate, pois non sei, salto de lonxitude, era saltar no prado da abuela. Pero basicamente. facíades, o sea, executabades. Nós éramos Facías os deportistas. Eu pedíame Eran os case atletas. sempre, eu Bueno, pedíame non case sempre a Rumanía, non sei por qué, pero case sempre era Rumanía, non sei por qué. Rumanía. Hasta a día de hoy. De Drácula allí. Non sei, Rumanía, pois Rumanía. E outros eran Francia, outros eran España, bueno, pois nada, competíamos, pois facíamos partidos de fútbol, facíamos salto de lonxitude, pois carreiras de velocidade, carreiras de obstáculos e ao final facíamos un medalleiro, pois Rumanía gañou unha medalla de ouro e tres de bronce. Sí. Jolines, Así sí, foi esto, pero claro, eu pensaba que o retransmitíades, en plan No. que o imaginabades e que pero executabades vos o deporte. Executábamos o tema, sí, facíamos unha competición deportiva. Era nun tempo moi reducido, os 10 días que coincidíamos todos na aldea en Melide, pero sí, facíamos. Eres de Melide? Eres de Melide. Miña nai é de Melide, eu nacín na Coruña e miña nai naceu en Melide, meu pai é de Vilalba, ou era de Vilalba, desgraciadamente xa non está con nós, pero sí, teño sangue vilalbés e melidense. Ostras, mira. Sí. Bien. Y tú tienes algo, lo que me preguntabas tú a mí, ¿tienes algún referente mediático? Ostras, non son nada mitómano, sabes? Eu de pequeno escoitaba todo e vía e lía todo, non sei, supoño que Jesús Hermida, por aquelo da coincidencia co apelido, chamábame máis a atención que cos demais, pero sí, despois había moita xente que me gustaba moito, como Matías Prats, Olga Viza encantábame. Guau, Olga Viza. Olga Viza encantábame, sí. Bueno, xornalistas deportivos, moitos, claro. Sí, xornalistas de aquí como Moncho Viña, Manolo Castelo, que en paz descanse. Manolo Castelo, sí, moita xente que despois tiven a ocasión de traballar con eles e de coñecelos e de ser amigos. Con Moncho Viña, pois mira, acabo de estar aí hai media hora e bueno, somos moi amigos e aínda pois conservamos. Foi Moncho que me deu a primeira oportunidade na información deportiva, é dicir, eu cando pasaron 2 anos despois daquela chamada do mes de xullo, pasei 2 anos no programa La Ballena Blanca, e eu recordo que no verán do 1987 Moncho chamoume e díxome, queres face o verán con deportes? Coa redacción de deportes? E eu, como que se quero facer o verán con deportes? Perdona. O sea, por favor, quiero. Que si quero. Eso é o meu soño. Estiven, pois mira, en Radio Nacional con Moncho estiven ata o 92. Estiven en 5 anos. Cantos anos tiñas cando empezaches Cando con empecé en deportes tiña 17 17 anos. 17. Sí, aí empecé tamén a estudar, tiven que dar o paso. De non plantar os estudios, pero sí non facelo a distancia. Claro, e íache preguntar eu como compatibilizabas Claro. Era moi complicado. O traballo cos estudos. Claro, o verán do 87 foi máxico para min porque foi o meu primeiro contacto coa información deportiva. É dicir, para min foi descubrir un mundo, vamos, que era, dixen, efectivamente, isto é o que quero, confirmoume o que eu pensaba, non? Pero claro, chegou setembro e tiven que marchar para Madrid. Daquela non había estudos de xornalismo en Santiago. E marchei para Madrid, bueno, foi 17 anos, aínda non tiña 18, e foi totalmente, vamos, para min foi un impacto tremendo. Encima, claro, é que eu quería seguir facendo radio. Non querías parar, claro. Claro, non quería parar, dixen, pero vamos a ver, ahora que empecei, co difícil que é entrar, teño que parar por culpa dos estudos. Falei cos profesores, falei cos compañeiros, díxenlles o que había posibilidade de traballar en Galicia, na Coruña, e dixéronme, vaite, intenta sacar a carreira como podas. E así foi, saqueina en 7 anos, non puiden Bueno, sacar. pero estabas trabajando Claro, a tu estive ritmo. traballando todo o tempo e, bueno, aprendí moitísimo. Estou convencido de que aprendí moito máis Trabajando, traballando neses 7 Claro, anos. é que Totalmente. Eso es esa era a rodaje seguinte real. pregunta, que é, e en verdade ti necesitarías, consideras que necesitarías Te aportó? rematar unha carreira para adicarte ao que te adicas e No. chegar profesionalmente ao teu obxectivo, que foi o que conseguiches? No, eu creo que, vamos a ver, non sei como está o plan de estudos agora mesmo en xornalismo, supoño que estará moito máis avanzado de como estaba cando eu empecei. Eu todo o que estudei eses 7 anos na Complutense en xornalismo, pois mira, Claro, Igual ya lo habías llevado a cabo todo. Claro, sinceramente, que a nosa que é unha profesión tan práctica, tan de pouca teoría, bueno, a teoría sempre está ben, pero vamos, conceptos básicos, pero que nunca vas a aplicar, porque a realidade sempre supera o que din os libros. Entón, estou convencido de que aprendí moitísimo máis ese verán do 87 Claro. Claro. Ya. que en calquera curso de xornalismo. Non me arrepinto. Non vivín a vida universitaria como adoita vivir moita xente, pero non me arrepinto despois porque bueno, afortunadamente puiden empezar a facer a miña carreira, non? Bueno. Desde Claro, aquí, ya ao mellor se marcharía, non sei, ao mellor, eu que sei, non sei, sería totalmente distinto. Se ao final aceptase quedar en Madrid, pois seguro que sería totalmente distinto. Non, nunca se sabe, pero vamos, non estou arrepentido. Bueno, Hombre, a ver, claro que te no. fue bien. Es que Sí, creo que sí. Sí, bueno, pero vives de esto, Sí. ¿no? É o rollo da vida académica e a vida profesional. Bueno, non? a ver, es que en un caso en como el verdade, de él, es que estás trabajando, que es que casi tú le Trabajando tienes lo que que enseñar a quieres, los que tienes compañeros que tenías allí. Bueno, claro, sí, é que é superimportante. Hai unha diferencia entre a xente que efectivamente estábamos traballando e os que non, vale, podes sair cun título, pero che falta a bagaxe que che dá o día a día, que che dá unha Claro, redacción, que che dá, rodaje pois es eso, lo que efectivamente. Entón, pois sí, claro, un é xornalista, por moito título que teñas, pero cando te pos diante dun micrófono ou diante dunha cámara. Claro, Aí claro. aprendes o que realmente é a profesión, claro. E diante dunha cámara. E diante dunha cámara. Que claro, eu imagino, no? É un xornalista afeito a traballar na radio. De súpeto, diante dunha cámara ou de varias cámaras, entendo. Foi alucinante. A verdade é que a miña primeira experiencia en televisión foi curiosa, foi no ano 91, cando o Deportivo ascendeu á primeira división, nós xa estábamos en Radio Nacional, é dicir, Radio Cadena bueno, fusionouse con Radio Nacional, desapareceu Radio Cadena, empezamos a traballar para Radio Nacional. Entonces estábamos xa pois como membros máis de Radio Nacional, da redacción de deportes. O día que ascendeu o Deportivo foi un día de moitísimo traballo, o día famoso contra o Murcia, queimouse parte da cuberta de preferencia do Estadio Municipal de Riazor, ascendeuse despois de 20 e tantos anos fora da primeira división, unha festa impresionante na cidade, e traballamos la recuerdo. Sí, traballamos ata moi tarde. A verdade é que eu non recordo cando marchei para casa, pero era xa de madrugada, incluso recordo que Moncho Viña aínda quedaba traballando. E daquela podíase fumar na redacción, era un gran fumador, Moncho. O día seguinte, Moncho, que presentaba todos os luns o programa territorial de Televisión Española, non tiña voz. Eu o día seguinte, afortunadamente, libraba. Eu estaba simplemente na radio, pero Moncho compaxinaba radio e televisión. Eu libraba, eu tirei a mañá na cama, a min ninguén me ten que despertar hoxe, así que cando sexa desperto. E de repente teño unha chamada urxente do xefe de deportes de Televisión Española en Galicia, Juan Barro. Vente rapidísimamente para Santiago porque Moncho non dá falado, Moncho non pode presentar o programa, tes que facelo ti. Eu presentar un programa de televisión, pero como que vou a presentar un programa de televisión? Mira, e que non discutas, colle xa a autoestrada, eran as. Á 1:30, o programa empezaba ás 3:00. Era 1:30 da Madre tarde. mía. Vente Viviría xa, en el aire. Vente xa para Santiago, que tes que prepararte, dámoste a escaleta, tes que vestirte, tes que maquillarte. Maquillarme encima, pero bueno, foi, claro, para min foi un descubrimento. Cheguei alí, eu claro, eu agora vexo o programa, ese programa que fixen, bueno, facer radio na televisión, a verdade é que non sabía facer outra cousa, e aínda que saíu ben, afortunadamente saíu ben, pois agora te das conta que o único que facía era falar e falar e falar e falar para que ninguén interrumpira o tema, non? A veces de los nervios también claro, se habla mucho más. Supoño que serían os nervios. Esa foi a miña primeira experiencia xa despois, nada, pois chegou a oportunidade de Televisión de Galicia e aí sí que te rodean as cámaras. Hombre, aí te da cosita, ¿no? Aí sí que te rodean as cámaras. Sí, Uf, yo no sé, qué Sí, horror. porque, bueno, ao fin e ao cabo, en Televisión Española era unha cámara nada máis, bueno, pois mira, mirabas para unha cámara, pero cando tes tres ou catro que tes que empezar a controlar exactamente cal é a que se encende, cal é a que me toca para falar. Y mirando aquí, Claro, mirando, sí, claro. sí. Claro, porque Y antes no es tan fácil, ahora está todo más fácil para la gente en la tele, pero quiero decir que antes sería más complicado, no tendríais a lo mejor tantas ayudas como actualmente. Pero a que te refieres? Al teleprompter. Al teleprompter. Ah, no, eso sí, eso sí, Sí, sí. Eu sempre bueno, sempre traballei con teleprompter os telexornais. Sí, despois o en xogo era imposible, claro, en xogo, Bueno, o en xogo A estas entrabas no plató, non sabías o que iba a pasar, claro ti entrabas en plató e a xornada estaba en xogo nese momento. Entón, pois no, en xogo era pura improvisación, pero o telexornal sí, o telexornal hai un guión, Era con guión. Sí, totalmente, hai un teleprompter e Pois esto me está recordando que antes nos mandó Pablo un vídeo de YouTube que nos reímos un montón, nos estuvimos viendo todas, que te dio un ataque de risa en directo. Se fose un nada máis. Nosotros, bien, bueno, Nos vimos o de 2011. 2011, Cal era? que está como esta chica que como dice, Tati. Con Tati. Con Tati. Ah, bueno, ¿Qué, sí. ¿Qué pasó? O das zonas Porque empezaste baixas. tú. É as zonas O das zonas baixas, sí, no. Ah. Vamos a ver, claro, vamos a Nas zonas baixas en xeral. Exacto, sí. Bueno, en fin, bueno, hai moi bo rollo sempre entre nós, non? Sí, tenías Evidentemente, pois una risa súper tonta de la claro, que no puedes. Foi inevitable. No, pero moitas veces me deu a risa tonta, teño moitas anécdotas en directo, tanto na radio como na televisión pero sí, daquela estábamos catro persoas en plató, estábamos Tati máis eu, estaba Terio Carrera Sí, había unha mesa grande. deportiva. Sí, mesa grande. Estaba a compañera do tempo, Bea Herbella, pois eso, dando a previsión meteorolóxica entonces, pois, es o típico, sempre estamos de coña, verdade que constante, non? Entón, pois, Bea empezou a falar de que iban a baixar as temperaturas, que se iba a notar moito no sur, non sei que, cuidado, sobre todo polas zonas baixas. Polas zonas baixas en Polas xeral, zonas baixas, dixo, sí, foi sí, exacto, sinalou a súa zona baixa. Entonces, claro, unha chorrada tremenda que dis ti, pero esta xente ten que cabeza ten? Bueno, foi unha chorrada, pero nos fixo moita gracia e foi inevitable. Bueno, foi xa non tempo inevitable. de despedir. Despois Menos mal que era xusto na despedida, porque chega a ser no medio do telexornal, eu creo que teño que marchar do plató. Sí, no, seguro, vamos, é que non podería. Pasouche Ademais algunha vez? Tiveches que marchar de plató algunha vez? No, pero sí que me pasou algún ataque de risa de que tío controla porque senón non terminas, e tes que terminar Y ti o aparte te programa. tienes que concentrar muchísimo, en plan, no me puedo reír. Eu fágome dano. Te haces daño. Sí. Sí? Sí, Estás beliscome. Sí, no, fágome dano, porque senón é que de verdade que non. Buah. Na radio sí que tiven que Autolesionándote. Na radio sí que tiven que saír do estudo algunha vez. Na tele de plató no, pero na radio do Bueno, estudo pues sí. la radio, mira, desapareces por aí. Claro, sempre hai alguén que, vale, sigue ti. Pero claro, ti si estás presentando ti, desaparece o presentador, pues, Claro. Sí, bueno, que facemos, non? Pero sí, no, moitas veces ou crávome o bolígrafo, bueno, crábame o bolígrafo, sí, Bueno, no, intentaba Me lo apunto, en me lo plan apunto. Cilicio, en plan cilicio, sí, exacto sí, porque tiña que recompoñer, tiña que facelo, si non é que non podía seguir, sí. Santa Madonna, No, pero no. que sacrificios. Totalmente, en por plan eso, Santa Teresa de Jesús, sí, total. Traballar Qué bueno. en directo e ao vivo. Tremendo, Ya, ahora tremendo. voume imaginar cada vez que lle dé a un presentador un ataque de risas, me lo voy a imaginar Clavándose el boli, un huevo ou algo, vale. Algo así, sí, Algo sí, que sí. le duela. Hai que facer algo porque senón Lo que é máis duela. O desastre pode ser total, claro, imagínate. Algún truco hai que hacer, Mamma algún truco hai que Sí, hai que buscar, sí. Eu teño ese, bueno, non sei, supoño que outros Cada uno cada maestrillo tendrá Tendrá su librillo, claro. Habrá gente que no se ría nunca, que nunca le dé un Seguramente, ataque de risa. seguramente que hai xente Hai periodistas super serios que moi dices serios. tú, este hombre se habrá reído alguna vez. Efectivamente, e seguramente que é o máis Seguro que es el simpático máis de todos. cachondo, claro. Claro, Sí. pero bueno, sí, no, hai xente que non se Qué permite capacidad, eh. que non se permite ningún no, ningún atisbo Pero, claro, de carcajada. sabemos o truco de Alfonso Hermida para no perder la compostura. Es el hombre que nunca perdió la compostura. Porque se clava porque bolígrafo. Se clava. Se clava bolis. Lo tenía que haber añadido ahí a la presentación. Se lesiona todo. Sí. Sí, pois esa, sí, efectivamente, sí. Cada dous por tres chégame ese vídeo de novo. Hai algunha montaxe incluso con Alberto Núñez Feijóo. Non sei si, é que non sei exactamente que vídeo viches. Hai unha montaxe dese episodio de Risa de Tati máis eu, unido, montado a un erro de Feijóo falando dun grupo musical, bueno, equivócase porque non ten unha pronunciación en inglés moi correcta, entón o que fixeron foi coller ese anaco da rolda de prensa de Feijóo e o noso ataque de risa. Digo desde aquí que non ten nada que ver, son días totalmente Desmentimos. totalmente desmentido, é dicir, non nos rimos do presidente da Xunta, senón de cousas que pasan en plató. Muy bien, queda claro. En todo caso rímonos con. Exactamente. Non de. Bien, bien. Y te quería preguntar así como periodista, ¿alguna vez tuviste conflicto entre lo que querías contar y lo que te dejaban contar? Porque eso... Eu creo que a pregunta sería, cando non tiveches conflicto? Vale. Que días non Moi buena. tiveches conflicto? Sí, ¿no? É moi difícil, é moi complicado. A verdade é que ai, era unha batalla, era unha batalla non sei si diaria, pero case case. É dicir, eu teño pasado moito tempo nos despachos tentando, guerreando, ¿no? Sí, tentando Eu creo que tamén a mí me chegou un pouquiño xa a situación un pouco sí, desbordoume a situación un pouquiño, eu creo que por culpa diso, non? Chega un momento en que cansas, en que dis ti, que ao mellor non son a persoa axeitada, é dicir, nin eu teño por que estar todos os días no despacho dando coñazo, ni tampouco eu teño por que sufrir a forma de contar as cousas, non? É dicir, eu creo nun xornalismo, un servicio público determinado, bueno, Hai que informar es informar. Claro, o sea, bueno, lo que pasó pois hai xente, es esto. Hai xente que non o entende así, hai xente que non o entende así, bueno, pois vale, pois que se ocupe outro. Pero a mí xérame inquietude pensar en que momento ou cal é o xeito de conseguir perder a obxectividade. É dicir, de dicirlle a un xornalista, tes que dicir esto, pero non podes dicir esto. Pero non o podes dicir así. Que che están Teledirixiendo. pedindo que Sí, digas. a inxerencia política na escaleta dos telexornais ou dos telediarios é diaria. É así. E hai xente que se encarga de dirixir telexornais e telediarios e que saben perfectamente que se pode contar e como se pode contar e o que non se pode contar nin como se pode contar. É Entón, dicir que aí vai no xeito de contalo. É dicir, te estás dando unha Sí, noticia. hai múltiples formas de sí, ¿no? manipular. É dicir, desde a, bueno, pues esta noticia non entra ata esta noticia entra, pero contada Pero así. se cuenta Pero así. contada así. Esta forma blanca preciosa. Claro, exacto, Recorta, sí. pega, esta palabrita la cambiamos por Sí, esta otra. hai moitas fórmulas e hai xente que está moi preparada para, bueno, Para contarlo bonito. para atender a esas inxerencias e que o traballo resulte como queren os de arriba. Sí. Sí. Iso pasa en todas as Bueno, televisións. esto pasa ahora. É dicir, todas as En todo o televisións. periodismo. Eu podo admitilo nas televisións privadas, eu aí non me meto, pero nas televisións públicas eu creo que Un servizo. Es Claro, que é que é un servizo, exactamente. é un servizo público, un dereito á cidadanía á información, moitas veces estase pasando, estase pisoteando ese dereito. Sí. É que a ética xornalística, é que, claro, eu aí no voso traballo eu entendo que un xornalista, que é xornalista por vocación, vai á noticia e comunica a noticia, informa Tal cual es. sobre algo, sobre un feito, do xeito máis obxectivo, porque claro, ti tamén eres un ser humano e recibes unha información de un xeito. Entendo que trasladas esa información dese xeito. Agora, terte que someter a que isto sexa supeditado ou teledirixido, digamos, desa maneira, claro, para min penso no complicado que ten que ser sucumbir. Quere dicir, non, ser xornalista durante tantos anos como foste, Bueno, frustrante, foches cuanto ti menos. e tantas compañeras e compañeros Claro que sí. do medio, Sí, TVG moitos. en concreto. Ser quen de soportar esa presión e saber onde está o límite, tanto a nivel personal como profesional, como ético e moral, sabendo que ti estás prestando un servizo público, pero no estás prestando un servizo público. No, vamos a ver, tragar tragas moito, eh? Claro. Tragar tragas moito. Non hai ningún heroe nin ningunha heroína que se planta o primeiro día. Claro. É certo que se batalla, que se pelexa, que se loita moito, que non se ve. Iso non se ve. Eu teño empezado o telexornal pois ás 8:30 da tarde, estar ás 8:25 ou ás 8:26 no despacho do xefe ou da xefa de informativos. É dicir, hai unha cousa, moitas veces é batalla perdida, é dicir, entrar a discutir, entrar a debatir, Sabiendo sabendo que non hai nada que facer, é dicir, que, pero bueno, que polo menos quede Pero tienes claro, escaleta e claro, que mira, quede yo claro que non aquí estás de acordo, non? Nós tiñamos unha forma de Dar un entendernos, poquito sobre todo Tati máis eu, en que cando contábamos algunha noticia que creíamos que non era 100% veraz, collíamos o folio, collíamos o O papel na man, é dicir, levantábola un pouco en plan, Esto no es exactamente así. Dudosa. No es exactamente así. Pero bueno, claro, efectivamente, bueno, era unha linguaxe Vuestra. Claro. nosa, sí. A mí paréceme complicadísimo. Paréceme complicadísimo ser quen de poñer a línea esa que profesionalmente A mí también me lo e parece. éticamente non Y estar non contando vas a una cosa a lo mejor en la que no crees o en la que Vamos no a ver, estás de acuerdo y en la que sabes que la están. Pasa no 10% das noticias do telexornal. É Bueno, dicir, se hai eu creo 30 que noticias pasa en 4, en 5, é dicir, pero son noticias políticas que teñen a súa importancia, Claro, que que van teñen o seu desviadas. peso dentro do telexornal e que bueno, que van, como diste, teledirixidas. Claro, que O resto non, o resto tamén é certo que son noticias, Claro, bueno, as pues noticias vale. son sucesos, Sí, son exacto, máis cosas. é imposible manipularlos. Bueno, eso cuentas lo que pasó y ya está, Claro. pero claro, es Pero política, claro, o sea, pero realmente Sí, sobre es todo, política. Pero a ver, en verdade en tantos outros traballos, Ah, non só claro. non só no xornalismo, Seguro. en tantos outros, o sea, Seguro. no, En na todos os pública Sí, sí. e na privada, pero Eu teño claro. unha anécdota con Alberto Núñez Feijóo, que falábamos antes de Alberto Núñez Feijóo, recordo unha entrevista nunha campaña electoral. Eu creo que aínda non era presidente da Xunta, debe ser a súa primeira campaña. Bueno, no, sí que era, claro, sí que era presidente da Xunta. Entonces el viña como candidato do Partido Popular, eu facía as entrevistas electorais. E todo o día, pois, podedes imaxinar, moitos nervos, moita tensión, ven o presidente da Xunta, que lle vas preguntar, que non lle vas preguntar, por onde vas a atacar a entrevista, que partes, con que vas a empezar, con que vas a acabar bueno, había moita tensión, non? Eu intentaba reter as miñas preguntas, pero bueno, a directora de informativos pedíame que llas ensinase, e eu, bueno, pois chegou un momento, o máis tarde posible, para que non houvese moita capacidade de reacción, que lle ensinei as preguntas. Bueno, vale, máis ou menos pasaron. E eu recordo sempre o digo, é que ás veces a culpa é nosa, máis dos xornalistas que dos políticos. Eu recordo un comentario de Alberto Núñez Feijóo cando chegou a plató, bueno, antes de entrar en plató, entramos xuntos no plató, e díxome literalmente que no parezca un paseo militar. Como? Un paseo militar. Que non fose unha entrevista sinxela para el. É dicir, méteme algo de caña. Que non Sí. que non parezca un paseo militar. Sí. Claro, e diste, eu pensando, pois si sabes o día que me deron Ya te os digo. xefes Ya, los jefes. Si co yo te tema da contara. entrevista, claro, eu pensando para Molaba. min que non Pois parezca un espera, paseo que militar, saco pois lo que hice a sucio. A ver quen lle pasa, a ver Eso es lo que te quiero no, a ver quen lle fago caso, o candidato presidente da Xunta, o candidato á reelección á presidencia da Xunta ou a miña directora de informativos que está preocupadísima. Conflicto moral, ¿y qué hiciste? Claro, ¿Qué? pois tirei co que estaba previsto. E si, bueno, evidentemente hai posibilidades de repreguntar, pois repreguntas e xa está. Buah, qué marrón. Hai tamén unha cousa que, claro, nos cando estamos tan metidos nesa voráxine, cando sabemos para quen traballamos e para que traballamos, está o problema da autocensura. Que ya actúas con cuidado. É lamentable. O da autocensura é o peor que lle pode pasar e hai que recoñecer que caemos moito na autocensura. É dicir, cando sabes que un texto non vai pasar, xa evitas ter que corrixilo, polo tanto, redactas tal cual crees que, claro, tal Bueno, cual claro. crees que vai pasar. Entonces ao final pois dis, é que non teño tempo para máis, teño que sacar a noticia adiante, pois bueno, pois vai así, e xa está. Entonces claro, a autocensura é o peor que lle pode pasar a un xornalista. Claro. E moitas veces caemos, desgrazadamente, porque non queda outra. Bueno, es que al final a autocensura es adelanta el trabajo. Pois sí, claro, sí, porque se non pasa un texto hai que corrixilo e ao mellor tes máis cousas que facer, non? Qué pena. Sí, claro. Perdona, Sandrita, ¿qué decías? ¿Cuántos periodistas tienen libertad total de expresión? A ver, liberdade total, así como a obxectividade nunca non existe a obxectividade No, total, claro. é dicir, No. ti mesmo, é dicir, por moi libre que te consideres, por moi libre de inxerencias ou de manipulacións que te consideres, ti mesmo cando elixes unha noticia para dar e outra non, xa estás, bueno, xa estás Sendo Sí. Non sei si manipulando, pero bueno, efectivamente Sí, estás dando sí. estás dando a túa opinión e decidindo que vai na escaleta e o que non, non? Entonces, pois nin a obxectividade nin a liberdade plena existe. Vamos, seguro ninguén ten toda a liberdade do mundo para decir estes grandes referentes que agora tanto se fala, pois mira, pois bueno, De qué? Non sei si dar nomes, pero quero decir, pois agora mismo, por exemplo, Mójate. Televisión Española está sendo un referente, por exemplo, agora mesmo, Bueno, non? sí, Estáse falando moito pois de Silvia Intxaurrondo, por exemplo. Bueno, pois bueno, sí, sí, pero non. Sí, pero non. Sí, pero non. Bueno. Sí, pero non. Ya. É dicir, estás falando pois de Javier Cintora, de Javier Ruiz, perdón, de Cintora, ah, como se chama Cintora? Ah, Jesús, no. Jesús Cintora, Jesús sí, Cintora. Jesús Cintora, Javier Ruiz, Sí. Gonzalo Miró, para mí es un no. Ya. Por eso digo que é moi difícil facer xornalismo desde as televisións públicas, porque, vamos a ver, as televisións públicas é un pastel demasiado goloso para os políticos. Date conta que eles acceden, grazas á televisión, pois a moitísima máis xente que acceden cando hai un mitin, por exemplo. Claro, que pode haber pois 1000 persoas, 2000, 3000. En televisión, pois as, non sei, no telexornal das 2:30 ás 2:45 pode haber 90.000 persoas, 90.000 telespectadores. Entón, claro, é que a televisión pública para os políticos é demasiado apetitosa, é unha tartada que queren, claro, unha tartada que queren coller canto máis pastel mellor, canto máis trozo mellor. Entón, pois é moi difícil. Son moitas cousas contra as que loitar e ás veces non eres máis que un xornalista asalariado que tes que sacar pa diante o teu traballo, claro, chegar a final si es que al de final mes. te pagan e haces claro, tu trabajo exacto, lo mejor e dis ti, posible. Bueno, pois claro, que é que hai moitos compañeros meus que ven o que todos vemos, evidentemente, pois, pero hai xente que non pode permitirse o luxo de protestar. Tienes una vida, claro. una hipoteca, unos hijos, un... Por exemplo. Bueno. Entonces, Están las é todo difícil, pero o xornalismo é precioso. Pero Hombre, e enténdese, e enténdese. O xornalismo é moi bonito, moi necesario, o servizo público tamén se fai servizo público, aínda nesas condicións, Sí, é dicir, claro. Televisión de Galicia Yo creo que sí. que non la conserven como sexa, é dicir, é necesaria porque pasa pois algo como os incendios forestais deste verán, Sí, sí. e Televisión de Galicia pois fai un servizo público que non fan ao mellor Hombre, outras claro, televisións por que están Aí los que se fan pobres desde Madrid, que ao mellor pois bueno, non teñen a mesma sensibilidade porque non están sobre o terreo. Que los tienen sempre aí mojándose. Por exemplo, ¿por qué claro. los tienen tan así? Sí, eso digo eu. No, e cando fai calor a 40 grados en Ourense contando que vai moita calor. Ai, ai. Santi, Somos auténticos cólocate el micro, que se te sufridores. baja. Somos auténticos sufridores, a verdade é que sí. Pero quero dicir que ao final vale, sí, é certo que as televisións agora mesmo, as televisións públicas, pois bueno, pois non son exemplo de moito, non? Pero sí que ás veces son necesarias porque o servizo público aínda se resiste a desaparecer e afortunadamente pois sobre todo o tema que facemos a difusión do idioma e a conservación do idioma, que é fundamental. Fundamental. Sí. Fundamental, é Sí. dicir, é así. Entonces, pois bueno, pois que ninguén esperemos teña nunca a idea de pechala, porque perderíamos Hombre, esperemos moitísimo. que no. Perderíamos moitísimo. Sí, esperemos que no. Esperemos que no, pero bueno, yo ya no digo nada. Sí, Bueno, ni cando digo pechala nin privatizala, é dicir, asistimos pero tamén. iba a dicir, Claro, ao mellor Claro. pechala Es que no, igual, exactamente. pero privatizala. Que é máis ou Claro. menos perdela tamén. Sí, Sí, bueno, es claro. perderla. Sí, sí, efectivamente. totalmente. Bueno, pues pero vamos a cerrar. Madre mía, que caña lle estou dando á xente, espero que non, bueno, non sei como No, non le diste caña a nadie. Estamos dando unha caña aquí. A mí me No. está encantando. Bueno, A mí vale, también. vale, Está sendo un programa tan didáctico. Súper Tan interesante. interesante Súper total. Bueno, a todo esto, Caña vamos a ver, nadie. a todo esto falta a outra versión. Quero decir que hai compañeiros e compañeiras que non opinan igual que a min. Ah, bueno, pero aquí te tenemos a ti Ah, hoy. vale, vale. Claro, pero tú pero es tu que a opinión. xente que os oíntes A o nosotros nos saiban, interesa La opinión de Alfonso Hermida. É a miña versión, É la é a tuya. miña, claro, exacto, claro. pero que hai outros que din que non. Pues ya traeremos a otros, Ya, pero pues, hoy te tenemos a ahí ti. te tenemos a ti que nos encanta. Vale, vale. Cuéntanos un consejito para la gente que empieza a estudiar ahora periodismo. ¿Qué les dirías? Dedicación exclusiva, total e absoluta. Un non deixa de ser xornalista nunca. Es muy vocacional. Totalmente. Sinto moito dicilo, pero son 24 horas, 7 días á semana. Non hai fins de semana. É dicir, hai fins de semana pois que non tes que ir a currar ao mellor, pero tes que seguir tan Pero informado. pueden pasar cosas Tes y que tienes seguir que estar tan enterándote. informado como si estiveses ao pé do canón. Pois ya sabéis, durante, chicos. Eu polo menos eu sempre o fago así, quero dicir, hai xente pois ao mellor que vive con máis lixeireza o tema, pero eu vamos nin en vacacións desconecto. Bueno, ya, Son porque incapaz. te corre por las venas. Claro, que estás son viendo cosas y dices, incapaz. uy, una noticia, otra Claro, noticia. sí, sí, totalmente. Noticias Son, No, pero que son un andantes. pesado. Non podo creer eu isto. Son un pesado, No, sí, pero sí. 24/7. Vamos a ver, 24/7, hai que dormir tamén, quero dicir, Xa, sí, pero sí. sin estar durmindo, estás na túa cabeza, sigues traballando, sigues Sí, sí. informando, sigues ves un xornal e non podes evitar. Ahora mismo estou con vos e non estou pensando evidentemente Sí, xa, no, pero pero quero dicir, sí, claro. Pues ahora mismo estás en la radio también Ahora te estou digo. na radio, estou encantado de estar aquí con vos, pero non estou pensando que estará pasando agora mesmo, non sei, na Euroliga, hai un partido de Liga ACB, que hora é? Santa Madonna. Las 8:34. Pois xa empezou o partido do Madrid contra o Barça, que estará pasando? No, Ai, agora ai, non. Nah, logo lo ACB. miramos, nos Despois echamos miramos. una No, cañita. pero Quero se dicir, estiveras no, na túa tanto casa, non. sí. Madre mía. Se estivera na casa, sí, estaría mirando o partido. Ya. Sí, si estivera na casa, eh. Y además Si te gustan todos los deportes, porque a los minoritarios tamén te gustan, me han dicho. Sí, eu creo que ademais, bueno, eu que son así un pouco abogado de causas perdidas, como se pode demostrar, quizáis tamén os deportes minorizados, que a mí me gusta chamalos minorizados, non? Bueno, claro, no minoritarios. Non minoritarios. Sí, Eu suena creo que non fatal, hai ningún perdón. deporte minoritario, o No. practicante de cada deporte considera que o seu deporte é mellor que o resto. Sí, está mal expresado. Entonces é deporte minorizado porque Minorizado. desgraciadamente os medios de comunicación pois non prestan a mesma atención a uns deportes que a outros. Bueno, pois neses deportes minorizados sí que me gusta coidalos máis. Que é o fútbol. Hai moita xente falando de fútbol nas Por redes sociais, favor, sí. hai moita xente falando de Sí. fútbol en moitos outros lugares. Bueno, pois vamos a dedicarlle un Al cariñito. Ping-pong. Sí. Por exemplo. Claro, sí. Al fútbol femenino. Por Por exemplo, que no le dan tamén, tanta sí, caña. Y aquí claro. hay un programa que se llama Minority Reports. Sí, Ajá. sports. No, Reports, Sports. Minority. Sports. ¿Cómo? Sports. Sports, Ah, para vale. deportes minorizados. Claro. Sí. Sí, Ay, aquí hace É muchos fabuloso años. eso. Sí. Ah, non sabía de ese Bueno, vamos a Sí. continuar, porque si no nos van a entrar el resto de las Ay, si es que secciones. estamos tan Y tenemos aquí a Fonsi, encantadas. queremos que Que da juegue tanto con gusto. nosotros. Ay, sí, ay, esa soy yo. Sí. Ahora va la hermana que eliges con su sección. A ver. Bueno, a ver. A ver, Sandrita, A ver, ¿de qué vamos a hablar? Es que, por favor, es que no podemos hablar más que de Rosalía. Buf. Por favor, ¿qué pasa, Alfonso? Ahí ¿No te gusta Rosalía? No. Puf, claro, Ahí- como... A ver. Aí falades vos. Yo hablo yo, pero Fala Sandra, ¿qué fala pasa? ¿No Sandra. te gusta Rosalía? Sí que me gusta Rosalía, o que pasa é que claro, é que ¿Solo se la de Rosalía? Eh? Solo se la de Rosalía? No, é que tampouco teño eu argumentos para falar moito de Rosalía, pero eu escóitote. Porque, no, a ver, es que yo la amo, a mí me encanta Rosalía. Sí, vale, perfecto. No, e a min, eu vexo o traballo este que sacou, como se chama? El Lux. Lux. Se estrena, saca disco hoy. No, pero vin o videoclip, paréceme unha ¿Qué te pareció? maravilla. Es una maravilla. Impresionante. Es increíble. O videoclip do tema... Es una historia Bergain. Berghain. O Bergain, o Bueno, Bergain. Bergain. que está aí facendo cousas da casa, Sí, medio con dos una orquesta dos que le músicos impresionante, que se vamos. supone que son Sí. sus pensamientos intrusivos. Alucinante, Sí. alucinante. Bueno, es que el disco es, yo es que lo escuché Sí. hoy y es que es una, para mí es que es una obra de arte. O sea, es que lo sientes. Yo, a mí me trastoca, no sé. No hay camiño de ser un mito esta rapaza. Sí, Increíble. es única. Es que lo que está haciendo no es para ahora. Es Yo creo que es única. para Sí, quedarse en sí. el tiempo. Es única. O sea, lo que está, bueno, voy a contar una cosa que ha dicho cuenta, Madonna, cuenta. que es mi ídola Madonna, también, ujú. que es la reina del pop. Y según, o sea, Y del según- botox, perdón. Bueno, pobre, a ver, pero bueno, Bueno, como artista está na idade, está na idade. Bueno, es que tiene, claro, es que tiene 67 años. Carai. 67 nada máis. Sí, nada más. Joder. Pero bueno, a ver, Es que está un como que poquito hizo tantas cosas que parece. Pobriña, no, se le fue un poquito. Pero bueno, no como artista Sí. Ah, no, sí, es la reina del Total. pop. ¿Y qué dijo de Pues Rosalía? mira, de Rosalía subió una historia que ella nunca habla de ningún artista, nunca se pronuncia. Y dice, no puedo dejar de escucharlo, el disco, y o sea, eres una auténtica visionaria, le ha dicho. Y me parece tan increíble que Madonna se pronuncie, porque nunca se pronuncia con nadie. Bueno, como Madonna, todos los artistas, pero a nivel mundial. Sí, sí. Bueno, ya dicen los críticos que este disco se va a estudiar en las universidades. Carai. En las escuelas de música, que esto va a ser una cosa Bueno, es que es muy diferente a todo lo que hemos visto, no solo de Rosalía, con sus otros discos, sino con todos los autores que tenemos. Sabedes que idade ten Rosalía? 33. 33 anos. Virgen Mírate. guapa. 33, con O que una nos edad puede muy de dar aínda, Jesucristo, con 33 porque anos o está que nos muy puede dar. espiritual. Sí. Entonces, con 33 Claro. años saca también este me hace gracia este Dice que estuvo un año solo haciendo las letras. Solo, 13 13 idiomas, idiomas. Sí, es que bueno. Carai. Pero por Que eso, esta nena ten que ser altas capacidades, ademais Sí, de outras, ademais de unha yo lo virtuosa creo. Fue lo primero que pensé. Yo creo que, niña no es aparte normal. de tener esa, no sé, ser tan creativa y ser, o sea, es que es que de altas capacidades tiene que ser, porque una persona que Moita capacidade. Pero Eu non mucha sei se altas capacidad. Tremendo, no, porque es todo en este disco. Bueno, aparte ella. de la voz preciosa que A mí tiene. me emociona, a mí me emociona. Es que la Escoitei unha canción crítica porque parece ser que actúa ou canta nun dos temas coa Escolanía de Montserrat, pode ser? Escoitei unha crítica Con la niña de Montserrat, Coa con la Escolanía, coa coral, con la co coral. coro, Sí. co coro Sí, que ella Sí, se emocionó mucho yendo allí a Escoitei escucharlos. unha crítica porque parece ser que é a primeira vez que o coro de Montserrat, a Escolanía de Montserrat, que canta Sí. en castelán. Entón que en Cataluña parece ser que a criticaron por obrigar. Que supoño Pues que ella non canta obrigou a ninguén. catalán en el disco también. Ah, canta en catalán. Canta catalán, Sí, canta mírate. portugués, Te digo. canta en Pois, alemán. que eso, Inglés, catalán. Que sae coa Escolanía cantando en castelán e que eso, que non lle gustou a Bueno, por Bueno, Dios, a pero ver. si ella siempre está con Siempre te va a presentó el tener- disco pero en sí, pero si Barcelona. ten temas en catalán. Por favor, tiene temas en catalán. Tiene un montón de Y temas en presentó catalán. el disco. Su disco lo acaba de presentar hace 2 días. Sí. Lo En presentó Barcelona, en ¿no? Barcelona, sí, En un bueno, palacio, sí, en no un me acuerdo. palacio. Bueno, es que lo quería presentar no sé en dónde, en Montjuïc. Lo presentó en Montjuïc y lo quería presentar en otro sitio que era un tipo museo, pero no lo dejaban por el tema de la acústica. Ah. Entonces hizo como un listening party, entonces ella se puso, hizo como una performance, se puso en una cama Con como todo con rodeada sábanas. toda de sábanas, y lo único que hizo fue estar allí haciendo como una performance. É que non Y la gente non pasa nada. veía las letras, o sea, salió todo el disco, 2 horas. Sí. Y salió todo el disco, todas sus letras, todo o sea, la gente pues la veía a ella y escucha. Pero ella no ha dicho en 2 horas. Es que el marketing de esta Es que mujer. todo, Sí, increíble. es todo. A mí me Bueno, está muy parece bien rodeada, increíble. pero aparte ella es que es lo que Solo dice invitó a periodistas, a unos fans que ella... Sí, é certo, sí, eso está sí, ben, sí. Y a algunos famosos y ya. Sí, pero aparte yo la veo como muy cercana. Yo la escucho en muchísimas entrevistas y la veo una niña tan normal, una persona tan normal, eso es lo que me parece, que es súper normal. O sea, no es nada diva, o es lo que me parece a mí, la sensación que me da, que yo no la conozco. Tampoco puedo hablar de alguien que no conozco. Tenemos que Es traerla mi a ver, sensación. Oh, por favor, Sí, claro. Rosalía, por la aquí, desde aquí. traeremos. Se nos La escoitas. traeremos a Si nos Bela escuchas. Ibai. La traeremos Bueno, aquí. creo que fue a un podcast así como súper... Sí, que estaba ya en la cama con la niña. Súper pequeñito de estos, de, pues, Qué bueno, como el Una nuestro. chica, Qué una ben. chica en Cataluña. Sí. Estaban las dos en la cama. A presentar allí su disco. Y estaban hablando así como si fueran dos amigas, tan tranquilas. Rosalía, Bueno, nos celamos. Sí. Vente a Vela Ibai. Venga. No, é que pasmos. Esto lo cortamos, la etiquetamos y se lo enviamos. Sí, Claro que venga. sí, Ahora claro mismo que sí. tiene un Y luego poquito nos de dice que viene y nos cagamos. No, Veño nos eu ese cagamos día. nada. No, no nos cagamos No, yo nada. nada. Seguro, nada, yo, nada, vamos, le pongo sí, la alfombrita roja lo que haga falta. Hombre, ya é te unha lo maravilla. digo. Pero sí que pasmoso que sendo tan nova, por eso, e con tanto curro. Es su cuarto por aí. disco, pero es que este disco ha hecho todo ella. Increíble. Ha hecho todo. Y es, Xa é historia esta chavala. esto es Tenemos Rosalía una obra para de arte. Tenemos Rosalía para rato. Totalmente. Bueno, ya está. Ya no. Ya desarrollaremos más el Rosalía, tema te queremos. porque La queremos amamos. que nos Nos entre gustas mucho. o tren do tempo, la sección Ay, por de favor, Pablo, sí, por sí, favor. sí. Venga, pues hoy vamos a hablar de... Bueno, voy a empezar... Estaba buscando a ver qué historia traer con Alfonso hoy y voy a hablar de un torrero, que no sé si sabéis lo que es un torrero. Yo no. Dun torrero. Un torrero. Que se torra. Torrero fresador. Hace torres. Torrero. No, es igual que un farero, pero el torrero como que cuida también el atalaya. Aparte del faro, como que le dan todo el entorno y es el protector de ello. Pero bueno, es una historia que recuperó un periodista que se llama Jesús Hurtado, que me imagino que nadie conocerá, pero era un periodista deportivo y que cuando estaba investigando la historia del Vélez Club de Fútbol, Sí. pues muchos de los veteranos de ese equipo le empezaron a contar recuerdos de la guerra civil, de cómo huyeron por la carretera y cómo muchas personas se salvaron de la muerte gracias a un acontecimiento que es el que me trae esta historia. Pero bueno, volviendo otra vez al gallego, que voy a hablar de Anselmo Vilar, que no lo he dicho, ¿vale? Nacido en Castro de Rey, en Lugo, pues venía de una familia de fareros y él se hizo cargo del faro ya bastante mayor, con 48 años, en 1930. Estoy hablando de que se hace con el faro, pero se hace el faro de Málaga, ¿vale? Antes estuvo su abuelo y su padre, pero era gallego, pero estamos hablando de la parte de Andalucía. Para que nos hagamos una idea, el faro alcanzaba 12 millas, unos 22 kilómetros, y de aquella época los faros eran superimportantes, es decir, no somos conscientes de lo importantes que eran. Quien le conoció decían que era un hombre sensible y que por su oficio sabía leer y escribir, y de aquella época, pues como no era muy habitual saber leer y escribir, pues ayudaba a muchos de los ciudadanos. También era una persona de confianza porque, claro, que te vengan a leer las cartas o a escribir las cartas, pues ahí lo que ocurría entre las personas y eso solo te tenías que hacer con alguien realmente con quien te fiabas. Se decía también que era muy aficionado al ajedrez y en sus ratos, allí en la soledad del faro, pues tallaba las propias piezas y se decía, o se dice en esta historia, que siempre tenía en el bolsillo una torre de ajedrez que simbolizaba el faro, ¿vale? Esta pieza de ajedrez, volveré después hacia ella. Estamos hablando de 1930, por ahí, ¿vale? Y en febrero de 1933, en plena guerra civil, ocurre la desbandá, Que no sé si todos sabemos lo que es la desbandá, pero no es un acontecimiento demasiado conocido, porque se conoce muchísimo más Guernica, y en Guernica murieron unas 150 a 200 personas, sin sacarle tampoco, desde luego, importancia. Pero estamos hablando de que en las desbandá murió 3.000, 5.000 personas, y es uno de los acontecimientos de la Guerra Civil que tampoco es de los más conocidos, ¿no? Estoy hablando de que en la desbandá ocurrió en una carretera, y en esa carretera pasaron unas 300.000 personas. Esa gente huía de la parte de la mayoría de Málaga, pero también de Cádiz o de Granada, iban en dirección hacia Almería. Hacia Almería, sí. Para que nos hagamos una idea de esta situación, es como si se vaciara Vigo por completo, es decir, Vigo tiene 300.000 habitantes, es como si en esos días se vaciara Vigo de 300.000 personas y que se pasaran por esa carretera. Esa carretera la alumbraba este faro, es decir, de ahí la importancia de los faros. Y lo que ocurrió en esa carretera es que había diferentes aviones y diferentes cruceros disparando contra esa carretera, asesinando a toda la gente que se huía de Málaga hacia Almería, y eso ocurrió durante todos esos días, ¿vale? En este momento, Anselmo entendió que si su faro dejaba de dar luz, estaría ayudando a que la marina del bando nacional y a la aviación a seguir con la masacre. Entonces dijo, oye, si yo apago el faro, estaré ayudando a que toda esta gente escape o le facilite un poco la huida, ¿vale? Fijaros la importancia del faro, porque en el momento en el que él apagó el faro, las noches 6 y 7 de febrero, los aviones italianos y los cruceros empezaron a bombardear otras zonas totalmente distintas, es decir, se empezaron a fiar por otro faro que estaba a unos 20 kilómetros, creyendo que era la zona que querían bombardear de la desbandá. Entonces se dice que durante esos días, gracias al gesto de Anselmo, que se salvaron miles y miles de personas. Entre el 9 y el 10 de febrero, según le contaron a Jesús Hurtado, al periodista este, los más veteranos, Vilar fue apresado y asesinado por esta acción, porque en el momento en el que consiguieron llegar a la ciudad, dijeron, oye, ¿qué ha pasado aquí? Que estos 2 días ha estado el faro apagado, esto nos provocó que no pudiéramos atacar a toda esta gente, y fueron a por Anselmo y tristemente le asesinaron. En los momentos más oscuros y cuando todo parece perdido, siempre surge alguien que da un paso adelante, alguien que desafía el peligro y se convierte en un héroe. Puede que no vea el amanecer, que su vida apague en medio del caos, pero su valor permanece más allá del tiempo, porque los héroes no se miden por los días que viven, sino por los momentos en los que se levantan y se enfrentan al miedo por los demás. Y aunque caigan, aunque la muerte los reclame, su nombre y su memoria nunca se debería de borrar. Y esta es la historia de Anselmio, que por un gesto tan sencillo de apagar un faro, pues pudo ayudar a miles y miles de personas. Sí, sí. Anselmo se supone que también, que os decía que iba a volver a la cruz esta o a la torre de ajedrez, no se encontró la muerte, no se encontró el cuerpo de Anselmo, es decir, allí hay un montón de fosas comunes. Entonces sería bonito creer que si fueran capaces de, porque hay mucha gente que está intentando recuperar las fosas comunes, sería súper bonito creer que si levantaran esas fosas comunes y apareciera un cadáver, uno de ellos tendría en su camisa esa pieza de madera del faro representando a Anselmo. Oh, Pablo. Qué bonito. Entonces aí está la historia de un pequeño gesto que puede marcar la diferencia. Eu coñecía o tema da desbandá, pero non sabía, o do farero tamén non o sabía, pero non tiñan idea de que tivese orixe galega, non o sabía. Sí, sí. Un detalle. Mira que me gusta moito a historia. Qué bonito contas, Pablo. Moi ben contado, sí, señor. Contado, sí. Sí. Me das un pouco. Perdón, ¿qué pasa, Sandrita? No oigo Dilo, casi. Que yo te oiga, que te suba el volumen. Sí, por favor. Yo te lo subo, cariño. Bueno, seguimos que son casi menos 10 y queremos que entre el juego y algún llamamiento. Pues venga, nos vamos a La Voz. Esto no es La Voz. Esto no es La Voz. Queridas radiooyentes. Hoy no es La Voz. Hoy no. No, Marta, va por ti. Marta. Oye, Patri, hazlo por Marta. Venga, canta, Patri. Marta, intenteino facer o mellor que poida. Dixo pois normalmente lo hace mi hermana. Dixen señor con moito cariño e con moito amor, de verdade que sí. Adicado para ti, Marta. Venga, cuéntanos, Patri, que nos traes? Moi ben, tráiovos un xogo. Tráiovos un xogo que vai ser unha carta de reclamación. Queridas radioíntes, queridos radioíntes, xente que nos estades vendo por Twitch, se nos queredes escribir, lembrade WhatsApp ou Telegram 644 737303. Que máquina, Patri. O xogo que traio hoxe, ningunha das que estamos aquí sabe o que vai acontecer. Eu trouxen Eu, a única que sabe algo é que eu trouxen catro nomes de personas e catro profesións. Entón, Alfonso Hermida vai escoller un nome máis unha profesión. E a continuación, imos asumir como se todas fosemos esa persona e tivesemos esa profesión, a súa personalidade. Ostras. Entón, palabra a palabra, imos ter que elaborar unha carta de protesta desa persona. Entón, Alfonso, se foses tan amable e escolleras un nome vale dos que hai aí, por favor, dinos como se chama este personaxe que imos crear. Paco. Chámase Paco. Paco ten unha profesión. Vale. Non sabemos a que se adica Paco. Paco adícase a... Perrucaría. Paco é perruqueiro. Paco ten unha perruquería e está farto de algo. Está farto de algo que imos decidir todas aquí. Agora mesmo, por exemplo, de que está farto Paco na súa perrucaría? Dos De los clientes. alisados japoneses. Y de que le cuenten su vida. Dos Exacto, alisados dos clientes que non xaponeses. paran de falar. Dos alisados Bueno, sí. xaponeses. Y de ser psicólogo y de ser psicólogo, sí. terapeuta. Os Sí. alisados xaponeses eu creo que é Sí. algo para estar farto, Veña, non? Sí. Por exemplo. Sí. Porque, non? Nin idea de que é un alisado xaponés. Pues La gente que tiene pelo rizado, que se pone un líquido que te quema el pelo y te lo deja súper, súper liso. A xente sí. que ten o pelo rizo poñelo liso. Vale. Pero dá moito traballo, é moi traballoso, hai que botar moito produto, desfas os dediños, moito calor, moita inversión de moito tempo nisto. Entón Paco é perruqueiro e está farto dos alisados xaponeses. A continuación, este xogo de improvisación, de escoita activa e de prestar moita atención consiste en que imos reclamar, nós somos Paco, perruqueiro, e imos reclamar que, por favor, se eliminen os alisados xaponeses do universo. Del planeta. ¿Y a quién se lo reclamamos? E reclamámosllo a unha entidade. A Naciones Unidas. Unidas. Ás Nacións Unidas. A las Naciones Unidas, vale. Vamos a ver. A continuación, esta reclamación por escrito que vai redactar Paco o perruqueiro para que se eliminen os alisados xaponeses do universo, empeza con que cada unha de nós digamos unha palabra. Es difícil, ¿eh? Rotando. Esto es dificilísimo, para ya verás. conseguir facer Pero ten que ver, a palabra que diga eu terá algo que ver coa que diga ela. Efectivamente. Tenemos que construir unha vale, A mesma vale. carta. Vale, a veces vale. te toca Ímola construir. Vale. Puntos y comas. Puntos y comas, vale. Se puede decir punto. Venga. Vale. Se puede decir Lo voy a punto. utilizar bastante. Témolo que facer en menos de 5 minutos. Claro, Sí, tenemos, o sea, en Entón, tres, vamos. En tres. Veña, va. Imos dinamizar. Venga. Queridas Nacións Unidas, 2 puntos. Reclamo. Con moita insistencia. No, con ah, palabra. É que ti dixeches Tú con tres. Tú dices Sí, queridas Nacións É o Unidas, encabezamento. empeza o É o encabezamento. Vale, reclamo con Moita. Insistencia. Urxentemente. Para. Que? Eu. Hoxe. Desde. Xa? Descanse. En paz. En Descanse. En paz. Cos. Meus. Alisados. Xaponeses. Punto. Necesito. Xa. Que. Termine. Radicalmente. Esta. Práctica. De. Perruquería. Que. Que. É. Unha. Porcallada. Punto. Polo. Polo. Que. Exixo. Desde. Xa. Que. Remate. Definitivamente. Este. Porcallada. Punto y final. Es Moi ben, dificilísimo. querido Paco. Sí, dificilísimo. Querido Paco, as mía. Nacións Unidas, un día imos conseguir unha carta Sí. de reclamación. Querido secretario xeral das Nacións Unidas. Sí. Seguro que está moi interesado. Bueno, seguramente Paco descansará, descansarán os dediños, deixará de estar queimado grazas a esta carta que chegará ás Nacións Unidas e se eliminarán definitivamente los alisados Por favor, japoneses por favor. Había del Mecánica. universo. Había un mecánico, había un enterrador. Hai un enterrador. Uy, uy. Esos son los llamamientos. Tienes algún llamamiento, alguna queja, algo que decir? Mira, como Hiciste los cando falamos, deberes. Sí, fixen os deberes e dixe, mira, vamos a poñernos serio. Bueno, Venga. levamos todo o programa falando de forma moi seria, claro. Eu vou a tirar por elevación, voume poñer solemne, é dicir, son unha vergonza. Os accesos, as infraestructuras que temos de acceso á cidade da Coruña. Ay, que, Por es que favor, muy no puedo bien, estar más de acuerdo muy contigo. É bien. imposible que perdamos horas, sobre todo os que vivimos en Oleiros, para entrar na somos cidade. Vecinos. Sí, pois eu vivo en Mera. Ah, yo vivo en Bastiagueiro. Bueno, La pois, voz vive Pues te cagas como yo todas las mañanas para cruzar el puente pasaje. Hai certos horarios que hai que sair con media hora de antelación sobre o horario previsto ou máis, porque que perdes unha cantidade de tempo, de paciencia, que entras esgotado ao traballo. Bueno, y que la gente Sí. también está un poco amongolada por las mañanas. Tamén, y cuando non caen digo cuatro que non. gotas no sé qué pasa. Pero por favor. Temos unhas infraestructuras terribles. Non che digo decimonónicas, pero sí do século XX. Por favor, estamos xa no século XXI e necesitamos a poboación medra, as necesidades da poboación tamén son outras, estamos xa necesitados de infraestructuras, por favor, do século XXI. Outro tema que me pon moi nervioso e que creo que ademais que imos recibir un sopapo nos próximos anos terrible. A atención, os cuidados ás persoas maiores. Por favor, por favor, por favor. É que é unha desgraza para calquera persoa ter que levar o seu pai ou a súa nai a unha residencia a 200 quilómetros da súa casa porque non atopan prazas máis preto. E E vai ser peor, e imos Vamos a peor, sí, imos, sí. É dicir, vai vir unha avalancha Sí. de casos dramáticos, de persoas que non van poder pagar uns coidados dignos nos seus últimos anos, que eu creo que como non nos poñamos as... Isto é como o cambio climático. Somos nós, Sí. a nosa No, esto é xeración. como o cambio climático. Sí. Exacto. Nosotros sí, vamos totalmente. listos ya de Esto é mayores. irreversible. Como non nos poñamos as pilas é irreversible. Imos ter un problemón dentro de 10, 15 anos tremendo. Así que, por favor, autoridades, póñanse as pilas A quien corresponda, nas que se pongan las infraestructuras, pilas. no cuidado dos maiores e na vivenda, que é un problema tamén Bueno, enorme totalmente. para a nosa Muy mocidade. bien. Bravo, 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 por favor. Yo quiero decir una cosa muy rapidita ya, Ay, nos sí, vamos tuyo. con... Sí, porque si no me van a matar, porque conozco a varios y son profesionales técnicos sanitarios que estuvieron de huelga estos días sí. porque necesitan que les reconozcan su formación adecuada en las mejores condiciones. Y lo que piden es justo, es muy justo. Ellos hacen los análisis, los diagnósticos, son los que están invisibles, pero que son súper necesarios. Entonces, bueno, estamos con vosotros. Totalmente. Ahí. Por Y ahora favor. ya sí que son y 56, que entre la canción de Lori Meyers, nos despedimos Ay, de Alfonso mi hijo, que cumple Miguel, 18 años. Miguel, Miguel. Miguel, cariño, te quiero, te amo. Mi ahijadito, que es mi ahijado, yo también te quiero, Parabéns cariño, para ti. felicidades. 18 palos, eres menor Sí. de edad, Miguel. Todo Alfonso, va a ser igual. muchas gracias por Grazas a venir. vos, Sí, paseino moi ben. Superplacer. Paseino moi ben, a verdade que sí. Esperamos que vuelvas, Cando ¿eh? queirades.